Os servizos de humanización e de pediatría do Hospital Universitario de Ourense organizan a quinta edición da súa andaina solidaria, na que o diñeiro recadado irá destinado á Fundación Andrea, de apoio aos nenos con enfermidades de longa duración, crónicas e terminais. Temos 3 liñas de proxectos de axudas directas para as familias. Unha, as axudas directas de apoio familiar, que inclúen pois axuda de psicoterapia, logopedia, fisioterapia, terapia acuática, reforma de espazos domiciliarios, pois cando un pequeno ten un problema de mobilidade, becas para medicación, becas para desplazamientos a outros hospitais. Bueno, é moi amplo, non? Temos moitas axudas que son moi áxeles e moi eficaces para que para as familias, cando teñen o impacto dunha enfermidade dun peque, dunha longa duración, unha crónica, pois sexamos moi áxeles para chegar a eles. É a quinta edición dunha andaina que este ano será o sábado 11 de maio. A saída será ás 10:30 no local social de Rábeda, en Taboadela, que acollera tamén a chegada e a comida posterior, que será servida en colaboración coa sección de cociña do Hospital de Ourense. Isto é simplemente acoller desde unha organización sanitaria, a Organización Sanitaria da Provincia, a Organización Sanitaria Pública da Provincia, acoller un acto solidario coa Fundación Andrea, na que o Concello de Taboadela nos acolle para, celebrar dunha maneira distinta, con un hábito saudable como é camiñar polos bosques do Concello de Taboadela, e de paso favorecer efectivamente esa conciencia coas persoas que necesitan ese soporte e as que acolle, lóxicamente, a Fundación Andrea. Ya dijimos automáticamente que sí, es decir, desde dos puntos de vista, una solidaria y otro también para dar a conocer nuestro concello y recibir, digamos, gente que habitualmente no te está, digamos, en el concello y todo demás. Es muy placentero para nosotros, más allá del trabajo que te puede suponer, digamos, organizarlo. O prezo da inscrición é de 10 euros e para apuntarse tan só é necesario facer unha transferencia á conta da Fundación Andrea. ES 64 2100 4876 03 22 000 44 308, poñendo nome, apelidos e DNI. No concepto debe aparecer ASOU, Área Sanitaria de Ourense. Aqueles que queiran colaborar pero non ir a andaina poden achegar a cantidade que queiran indicando dorsal 0 no concepto.